Imos explorar con aqueles que se esforzaron en percorrer o mar, prestos pra acción sen vacilación a cruzar o Ecuador, demostrando seu valor, cabaleiros do honor, sen retroceder, sen desfalecer. Imos explorar, nin no inferno dun mar de inverno nos poderá parar. Se hai un fin común baixo teu azul. Era unha vez os exploradores. Sen pensar xamais fuxir, superando calquera mar. Imos explorar a inquietude e outra latitude non deixa de empuxar. Sempre o corazón cheo de ilusión cando aumenta o furacán. Sortealo con afán, a aventura é un deber e ao final poder os primeiros ser. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais e loitando polos demais. Picar. Puidérase pensar que a principios do século XX os exploradores se chegaran a todos os lados, navegaran por todos os océanos, descubriran todos os continentes, e o polo norte e o polo sur xa non tiñan segredos para eles. E tamén foran a... Ao oeste, ao leste, ao norte, e tamén ao sur. Se é así que falta. Pois non moito. Nada, non queda nada. Agora van quedar quentiños na casa. Si, botando unha partida ás cartas. Pois resulta que aínda quedan moitas cousas por descubrir. Se non é ao sur, nin ao norte, nin arriba. Nin abaixo. Coñezo un home que subiu tan alto como o ceo e baixou máis ca ningún outro. Subiu, baixou. Quen é? Vóuvolo contar agora e vou empezar por arriba. Comezou, a ver... Cando foi que comezou isto? Comezou no 1783 nunha vila pequena que se chamaba Anoné, cos dous irmáns Montgolfier. Mira, o fume sobe. Sí, esa nube está suspendida no aire. Debe ser a calor o que fai que suba. Pois se metésemos aire quente nun globo subiría, non che parece? Vámoslo intentar. Soltádeo! Oh! Funciona! Haberá que facer un máis grande. Ese mesmo ano, o primeiro Montgolfier ascendeu con dous pasaxeiros, Pilatre Durossier e François-Laurent Darlan. A ascensión en globo converteuse nun deporte. Os tripulantes ían cada vez máis alto. Pero por riba dos 7.000 metros faltáballes o aire para respirar. No 1875 morreron dous homes. E durante anos ninguén máis se atreveu a voar ata que na Universidade de Bruxelas un profesor suízo O Monte Everest é o cumio máis alto do mundo con 8.850 metros. Ali case non se pode respirar. E a 12.000 metros está a estratosfera, onde diminúe a presión, pero soben as temperaturas e os raios cósmicos son potentes. Lamentablemente, ninguén os puido estudar. Dígame, señor. Por que non vai ninguén? Eu. Señorita? Porque, como vostede acaba de dicir, a esa altura ninguén pode respirar. Exactamente, pero... Que lle pasa? Está pensando, xa verás como se esquece de nós. Xa ven, señores, nunha cabina metálica o aire estará baixo presión. Así poderemos subir ata a estratosfera. Seguro que non vai sair ben, porque haberá fugas e acabaremos todos mortos. Se o material é o suficientemente sólido, non vai haber fuga ningunha. Eu non vou subir nunca. Non se preocupe, señor, ninguén llo vai pedir. O proxecto parece interesante e ímolo estudar. Pero vai custar unha auténtica fortuna. Bélxica vai no financiar en interese da ciencia. Que está facendo coas lentes, profesor Picard?
É un dos meus inventos. Así é para ver de preto e así para ver de lonxe. Pois eu coas miñas lentes vexo moi ben de preto. Pero ás veces fai falta ir máis lonxe. Apoio o proxecto do profesor Picard. De negro? Seguro que quere pintar de negro. A metade soamente. Vostede sabe, señor Kifa, que a cor negra absorba calor e que o brillo do metal reflicte a luz. Se vai moito frío, poñeremos o lado negro cara ao sol e así quentarémonos. Se vai moita calor, faremos ao revés. Son de Baviera. Teñen permiso para voar. Faime falta. Teñen que ter un permiso. Ten vostede algún permiso, señor Kifa? Non, profesor, é vostede. Eu tampouco. Sen permiso non se pode voar. Ademais, que é isto? É lastre, señor Chumbo. Tírase para lixeirar a cabina e que o globo suba máis alto. Queren vostedes tirar chumbo sobre a cabeza da xente e creen que lle lo vou permitir? Que pasa aquí? Oh, esta xente non ten permiso e quere tirar chumbo desde aí arriba. Está prohibido. Aquí teñen o permiso para voar. Hai que subir a bordo. Soltádeo! Máis alto, máis alto! Ui, ai, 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 ai. Non marchen, vou presentar unha protesta. Isto é insubordinación. Quero arrestar alguén. Ai. Non deberíamos ir xa. Pero se xa saímos. Pero, está seguro? Estamos a 2000 metros, subimos rápido. Oh, non, rompeu o illador. Hai unha fuga de aire. Dentro dun pouco non poderemos respirar. Debemos baixar. Non, vou na tapar. $6.000 metros, 6.500. $9.000 metros. Libera un pouco de oxígeno para que a presión suba. Respírase mellor, pero agora vai frío. Vou facer que xire a cabina para que o sol dea no lado negro e nos quente. Oh, rompeu o motor, axiña. Roupa de abrigo. Era o que nos faltaba. Agora hai neve na cabina. É a condensación. 12.000 metros, agora estamos na estratosfera. Solte lastre para subir aínda máis alto. Que calor, 25 graus. Vou intentar tirar da válvula, nunca se sabe. A válvula da saída do hidróxeno está bloqueada, non podemos baixar. Hai no que volver a intentar antes de que o globo estoupe. Profesor, xa superamos os 15.000 metros. Ninguén subirá nunca tan alto. Pero como imos baixar? Estamos prisioneiros do ceo. Esperemos á noite. O globo dalle o sol e o hidróxeno dilatouse polo efecto da calor. O volume ha a diminuir co frío da noite. Esperemos que o suficiente para baixar. Ai.
como queima. Imos cara ao sur. Son as 8 da mañá e estamos a 15.800 metros, case 2 veces a altura do Himalaya. Hai 39 graus e a calor é insoportable. Ai. Valor. Xa non queda auga. Só temos que esperar. A 6 da tarde. Vai un pouco menos de calor e só nos queda oxígeno para 4 horas. Esperemos que sexa abondo. Estamos baixando. Sí, 13.000 metros, que lento. Son as 10:30 da noite. Descendemos máis rápido. 9.000 metros, 8.700, 8.000... Non vexo nada. Vou abrir, xa se pode respirar. Tire algo de lastre. Imos chocar, poño o casco. En canto cheguemos ao chan vai haber que baleirar o globo enseguida, claro. Espero que esta corda non estea enredada tamén. Ai, oh. É de día, amigo. Podes ir. Baixaremos polo val. Lográmolo. Sí. Oh, oh, ¡Cuidado! Oh, oh. August, prométeme que nunca máis volverás a arriscar a vida como acabas de facer. Pensa nos nosos fillos. Sí, Marián, prométocho. Papá, cando sexa grande vou te poder acompañar. August Picard era un home distraído e desde logo esqueceu aquela promesa. Pouco tempo despois bateu a súa primeira marca ao alcanzar unha altura de 17.000 metros. E despois de subir tamén quixo baixar. Ai, que lentes máis curiosas. De onde sairían? Nunha cápsula cerrada demos alcanzado 17.000 metros de altura. Señor, Dime, rapaciño. no mar, ata que profundidade se descendeu? Os abismos mariños teñen unha profundidade de varias decenas de miles de metros. Imaginade a presión a esa profundidade. Segundo os meus cálculos, habería unha presión de 1000 kilos por cada centímetro cadrado, e iso é moitísimo. 1000 por centímetro cadrado. Iso esmagaría totalmente unha persoa. Como a unha pulga. 1000 kilos por centímetro cadrado, é correcto. Pero digo eu... Que lle ocorre? Que lle pasa? Está pensando, pero en que? Unha cabina metálica con forma de esfera daría resistido presións enormes. Poderíase baixar ata 10.000 metros de profundidade. 1000 kilos por centímetro cadrado. Ni no soñe. Acabaría esmagado como unha pulga. Non o creo. Se se fai un casco de aceiro suficientemente resistente. Nese caso, a cabina será tan pesada que irá ao fondo e non volverá a subir. Pero xa vimos que a cabina dun globo sobe ata a atmosfera, non? Con hidróxeno é normal, pero con esa presión o globo estouparía. Pois enchereino de gasolina, é menos densa que a auga. Será como un globo submarino, e lle chamar batiscafo, o navío das profundidades. O proxecto atrasouse pola guerra. Por fin, no 1948... Este cronómetro desencadeará a caída dos pesos de aceiro ao mediodía para facer que suba o batiscafo. Non o poñen hora antes de saírse, non? Sí, desde logo. Ben, pois xa está todo disposto para a primeira inmersión, tenente. Vai ser mañá. Vaya, se non está en hora. Ese aceiro pesa 2 toneladas. Se se apartan os imáns, os pesos caen e o batiscafo sobe automáticamente. Iso tranquiliza. Vaya, case é mediodía. Teño a impresión de que me esquece algo.
penso que onte nun descoido cambiei... O que? Cambiei o cronómetro. Estou consternado, tenente Custó. Teño o costume de poñer os reloxos en hora. Un costume suizo. Por sorte, o batiscafo está intacto. Intentarémolo mañá. Vou facelo o primeiro intento. Quen me quere acompañar? Eu. Haberá que botalo a sortes. Gañei! Ben, vou verificar que está todo en orde, señor Monod. Un invento moi enxeñoso. Sí, permite a inmersión con liberdade total. Está todo en orde, poden entrar na cabina. Bombeada a gasolina. Xa que o rei. Mate. Oh, é o tenente. ¡Quita, bicho! Uf, que calor. Vaya, que peixes tan bonitos. Son moi pequenos. Oh! ¡Ai! Que? Ainda nada. Non, nada. Terían que subir xa. Alí vexo unha luz. Por fin, é o batiscafo. Están a salvo. Cuidado, coa mínima chispa estouparía. Atención. Houve algún estrago? Onde está a antena? Haberá o que facer mellor. Por favor, dádeme lápis e papel. Non, 2 lápis. Non ves, Jax? O flotador vai ir reforzado con 2 placas de aceiro. E aquí no interior haberá 2 depósitos de bolas de aceiro. Polo menos 10 toneladas. Sí, pai, estou seguro de que ese batiscafo se poderá somerxer a moita profundidade. Ata 10 kilómetros debaixo da auga. Xamais! A presión esmagarávos e a cabina encherase d'auga. Nunca daré de subido. É unha loucura, unha auténtica loucura. Paréceme que iso xa oín antes nalgures. En fin, a traballar. Construiremos o batiscafo novo en Italia, na fábrica de Terni. Construiremos o batiscafo novo en Toulon e baixaremos ata onde ningún home chegou antes. Aquí está, profesor. A esfera resistirá miles de toneladas de presión, créame. Mesmo millóns, billóns. Vale, miles seguro. Todo preparado. Xa está. Marcha. Bateremos todas as marcas de profundidade. Xa verede lo que pasa. Estamos baixando 1 metro por segundo. Mira, unha lula xigante. Atención, Giuseppe, óeme. Moi ben, profesor, tutto va bene. Que é iso? Está claro que é un golfiño. Quérese comunicar con nosco. Oh.
Profundidade 1000 metros. Esas luces son millóns de animaliños que forman o que chamamos plancton. Apaga o proxector. A luz do sol non chega ata aquí. Estamos a 1500 metros e seguimos baixando. Acende. Estamos a 3000 metros, achegámonos ao fondo. Vou soltar un pouco de lastre para frear a caída. Boa idea, eu vou conectar o sonar. O fondo está a 100 metros. 90. 80. Deus, baixamos moi rápido, solta lastre. Estamos case no fondo, fíxate. 3.500 metros de profundidade. O home nunca chegara ata aquí. 2.100 metros de profundidade. Batemos todas as marcas. Ben, creo que podemos. De la marca total. Somos los mellores. Somos los mellores. É mellor subir un pouco. Solta algo de lastre. Mesmo a esta profundidade e na escuridade total, a vida continúa. Hai moitas cousas por descubrir. Debíamos subir. A gasolina está arrefriando e está diminuindo de volume. Tes razón. Non hai tempo que perder. Onde estarán? Onde estarán? Xa deberían subir. Estamos na superficie. Solto aire comprimido para que saia o aire da cámara de saída. Ah. 3.500 metros. Chegamos a 2.100 metros. Unha marca que tardará en mellorarse. Unha marca absoluta. Pase. Grazas, sarxento. O profesor Auguste Picard e o seu fillo Jacques baixaron a bordo do Trieste ata 3.500 metros. Aínda nos falta chegar ata a foxa máis profunda do mundo, a foxa das Marianas. Xa non nos quedan máis cartos e os estadounidenses queren comprar o Trieste. Van a usar como modelo. Jacques, debemos aceptar. É a nosa única oportunidade. Quero dicir a túa. Eu xa non che estou para moitas festas. No Océano Pacífico, na illa de Guam, está a foxa das Marianas, a máis profunda do mundo, 11.000 metros. No fondo, a presión da auga é enorme, esmaga. E as canllas? Non nos han facer nada. Vou verificar todos os circuitos eléctricos. Dillo ao tenente Don Walsh que pode vir. Tenente Walsh, Jacques está o esperando. Moi ben, xa vou. Veña, suba, saímos de seguida. As 8:23, empezamos a inmersión. Boa sorte! Velocidade de descenso, 1 metro por segundo. Estaremos no fondo á primeira hora da tarde. Todo ben, que profundidade tedes? Todo perfecto. Estamos a 2.000 metros de profundidade. Seguimos. 11:30, 7.000 metros. Todo ben, diminuímos velocidade. 11:44, 8.800 metros, á altura do Everest. Pero que pasa? A cabina estáse deformando, estáse estreitando e salta a pintura. Estamos a 10.000 metros. Volvo a reducir velocidade. Estamos a 50 metros do fondo. 40, 20 metros, 15 metros. Oh, mira. Un ser vivo a esta profundidade. É incrible. Esta nave soporta unha presión de máis de 1.000 kilos por centímetro cadrado. 13 horas e 2 minutos. Estamos no fondo. Giuseppe, estamos no fondo da foxa. Agora é inútil, non te pode oír. Trieste, recibimos vos ben. O son tardou en total 14 segundos en subir e baixar. Ui, empeza a ir frío, quizáis debamos subir. Vou soltar lastre. Andando.
Non teño contacto por radio desde as 13 horas. Debeulles pasar algo. Ei! Bravo, bravo! Hoxe, 23 de xaneiro do 1960, descendemos 11 kilómetros baixo mar. Unha marca que non se a superar endexamais. Endexamais, se dixo endexamais, é endexamais. Endexamais. Nos océanos non existe ningunha foxa máis profunda ca esta. Pois sí, ninguén baixou máis alá dos 11.000 metros. Os Picard foron uns auténticos pioneiros, xa que abriron o camiño que permite explorar os fondos mariños e descubrirunse auténticas maravillas. Montañas e volcáns submarinos, criaturas fantásticas que viven en augas moi quentes e que saen das entrañas da terra, e mesmo monstros mariños, luras xigantes de 20 metros que baixan a 2.000 metros de profundidade para que os cachalotes, os seus inimigos mortais, non os poidan capturar. Explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un